Ao redor duns 1.300 mariscadores das distintas confrarías de toda a ría dispoñen de autorización para poder traballar nas concesións do libre marisqueo en Arousa. Aínda así, non todas optaron por facelo neste inicio de campaña. As previsións xeradas despois das mostraxes realizadas nas últimas semanas non eran demasiado satisfactorias, máis ben todo o contrario, augurando pouco marisco. E a tenor do vivido nesta primeira xornada non se enganaron, xa que a maioría dos mariscadores tiveron serias dificultades para acadar os topes establecidos, como acontecía en Cabío. Así, o que xa eran as expectativas dadas. Xa pouco marisco en poucos sitios, algunha croia del que sala, pero pouco. Mal, moi pouco marisco. Vai a ser moi duro, Vai a ser duro porque non hai, aquí non hai. Probas en onde probes, hai moi pouquiño, moi pouco marisco. A pouquiña que hai está todo o mundo nos sitios onde hai 4 nada máis. O resto da playa non hai nada. E Roja prevese que tamén ou hai moita porquería ou hai pouca tamén. Moi mal. A primeira xornada de traballo non se ven capturas para largo plazo, unha semana ou así, acabase todo. Eu, a verdad, para ser o primeiro día, vexo bastante mal, Sí, a mí me custou bastante traballo coller a blanca collina, pero que a roja xa non fun capaz. Son 15 5 de blanca e 5 de roja, pero a roja eu non fun capaz de collela, terei 3,5 ou 4 kilos. E para ser o primeiro día eu vexo bastante mal, Home, eu falín con máis compañeiro, non é a miña opinión só, todos se queixaron. Aguantaremos a ver se salen dúas rojas, a ver se nos dá a vida para aguantarnos, se non, mal vamos. A ver se polo menos axuda ao precio. O marisco é bastante bo tamaño, a ver se polo menos axuda ao precio. A triste realidade de Cabío non dista en moito da que se viviu tamén nas outras concesións do libre, como poden ser o Boído ou os Lombos do Ulla. Dende a maioría dos pósitos arousáns incídese novamente na necesidade de acometer dunha vez por todas un cambio no modelo productivo do libre marisqueo. Un exemplo desta reclamación témola no patrón maior pobrense. Segundo el, o actual modelo de xestión é un auténtico fracaso. Para min isto é un fracaso. En pleno século XXI, isto tiñase que repartir. Estáse vendo que os poucos cachos que temos da autorización, nós, todas as cofradías, estamos sacando rendimento. Por que non facemos o mesmo co libre? Que problema hai? Que medo hai? Non máis que sentarse e listo. E valorar, e sopesar, e mirar que che vai ben a ti isto, que che vai ben a ti isto, pois eu quero aquí e aquí, pois perfecto, pois xa está. Polo de agora aínda é cedo para valorar o que será da campaña deste ano e haberá que agardar as próximas semanas para ver o que dan de si as concesións no libre. No mellor dos casos, e sempre e cando a presenza do marisco o permita, a campaña debería prolongarse ata marzo, algo que, visto o visto, parece pouco probable.